20 maneiras de ver o que hai dentro e fora a través da fiestra é a nova exposición que nos amosa este mes a Sala da Casa da Cultura de Chantada. Unha mostra fotográfica colectiva da Asociación Potiños baixo o título Máis alá. 20 maneiras de captar luces e momentos a través de imaxes que falan ou son poemas diferentes para cada espectador.